Xa sei que sodes amigos, que é o pai de Iria. Xa sei que non o debería dicir, pero non me podo alegrar da volta de Maroto. Xa o sei, Andrés. Que estou namorado de María, xa. Deixámolo listo nun par de días. Volverás a estar oficialmente vivo. E non farán preguntas? A que clase de preguntas te refires? Sobre onde estiven estes 2 anos. Sí, son Berta Díaz. Vale, pois moitas gracias. Adeus. Por fin. Teño unha noticia que darvos. Marcho de Portozás. Sí? Teño un destino novo. Por onde vas? Se pode saber. Para Vigo. Deronme unha praza no Hospital Xeral. Dime que se Suso non estivese as cousas serían distintas. Serían distintas, Andrés. Siento. Marcho mañá. Que pronto, non? Sí. Canto antes mellor. Sí, supoño que canto antes mellor. Vou coller unhas vacacións e pode que un pouco longas, así que deixo a casa. E cando volves? Non o sei. Non sei se vou volver sequera. É tan difícil dicir, Berta, quérote. Non marches. Se quedas porque queres ti, non porque queira eu. Non vas volver, verdad? Dimo ti. Podo te chamar algunha vez? Adeus, María. Adeus, Andrés. Boa viaxe. Adeus. Pensei que marcharas. Pois non. Como ia marchar e deixarte aquí só co desastriño que és? Sí? Pasou algo. Que? Son María. Tesme que axudar. Sí, María. Sí, pero tranquila, non te preocupes. Sí, vou para lá agora mesmo, vale? Veña, tranquila. Que pasa? Suso Maroto, home de María. Que lle pasou? Detiveron. Está no cárcel. Vai facer que o meu pai volva, non si, Andrés? Sí, claro que sí. Xa verás que pronto se amaña todo, El non fixo nada e telo que sacar do cárcere. Sí, non te preocupes. Xa me encargo eu de todo. Que pasou? Nada, que apareceron de pronto 6 ou 7 policías e dixeron que tiña que ir con eles. Traían unha orde da Interpol. A Interpol? Iria, veña, que a tarde mañan tens que madrugar. Anda, vaite metendo na camiña. Corre. Non teño sono. Venga, Iria. fai caso a tua nai, anda. Vale, ata mañá. Ata mañán, veña. Será mellor que nós tamén entremos, non? Sí, contasmo todo. Venga. Leronlle os dereitos e levaron. E
cales eran os cargos? Dixeron que os acaban por tráfico de armas. Tráfico de armas. Sí, dixen que traballaba para un tal Yurupov. Ti sabes quen é? Sí. Sí. É un dos xefes da mafia rusa internacional. Pero a ver, dixeron algo máis? Sí, preguntáronlle por varias descargas de armas na antiga Unión Soviética. Vai necesitar un bo abogado. Se queres, eu podo falar con algún. Sí, por favor. Vale. E non te preocupes, eh? Xa verás como todo isto se aclara enseguida. Se Suso é inocente. Pois claro que é inocente. María, eu só digo que acusan de algo moi grave. E ti non sabes onde estivo estes 2 anos. Pero eu estou segura de que Suso non fixo nada malo. Espero que sexa así. Vou ir ver este fin de semana. Vale, eu podo ir facendo algunha chamada a Madrid e buscarlles abogado. Gracias, Andrés. Marcho. Tes onde dormir? Se queres, podes quedar aquí. Non. Non, creo que o mellor é que durma no hostal. Sí, supoño que tes razón. Entón, vémonos mañán. Vale, ata mañá. Pois non sei, non pensei o que te fixeses tamén a isto de vivirmos xuntos. Ai, sí. Pois eu tamén pensaba mesmo de ti. Claro. Quen ia supor que me iría tamén vivindo con unha muller só, non? Home, xa me tardaba a min o petróleo de sempre. Parvo. Parviña. Queres máis cereais? Non, é que non son moi amigo eu do... Veña, uns poucos que son moi sans. Ben, Vou buscar máis leite. moi ben. Pois sí que che gustaron. Non queres máis? Non é que... non... Un poquiños máis, ó. Veña, oiche, sabes algo das miñas zapatilliñas? Unhas vellas de cadros que estaban todas rotas. Sí. Estaban tan bellas que as tirei. Tiráchelas. Mira ti, levaba 10 anos eu con esas zapatillas. Pois se saes gañando, home. Comprei unhas novas. Son máis bonitas e máis quentiñas. Sí, que chulas, tens razón. Si, a máis as outras estaban moi bellas, as outras, Vou sacar a roupa da lavadora. Ok. Podía tirar calquera outra cousa. Esta muller podía tirar pero non. Tiña que tirar as miñas zapatilliñas da sorte. Celso, Firmes. podesme dicir que é isto? Eso é unha bata azul, non? Xa, pero onte era branca. Pois mira que ben, Bertiña, tes unha bata que como aos camaleóns cambia de color. Non voucho ter que agradecer. Esta merda tinguiu na de azul. Xa, si, a miña camiseta boteina onte na... Pero ti non sabes que non se pode mesturar a roupa branca co de cor. Si, sabía, pero é que... Sinto, Berta, non me fixei. Non me fixei, pois saise que fixar. Celso, está ben que compartamos as tarefas. A próxima vez fíxate un pouco, non? Ok. Veña. Queres máis cereais? Ai, comí unha morea de cereais, Berti. Pero xa chos boto eu directamente. Cho. Pero, papá, eu que culpa teño? Toda, ten a culpa toda. Só a min se me ocorre facerche caso. Era un investimento seguro, papá. Ti imagina, un congreso ufolóxico en Portosás, e a vir xente de todo o mundo, Só a min se me ocorre poñer 100.000 pesos. Para nada. Para nada tampouco, non? Eu que sei. Se cadra foi culpa miña que ao final decidiran facelo en Londres, non? Dinche que está mellor comunicado e que lle di. Pero non ves que te timaron. Non tal, foi mala sorte, pero ser era un bo negocio, Un bo negocio xa me tes farto. Pero esta é a última vez. Vale, de acordo, a última vez. Xa está. Desérdote. Tampouco te poñas así, non? Desérdote e non se fale máis. Pero non podes, papá, eu son o teu primoxénito, ademais Paula non ten cabeciña para os negocios, ben o sabes, non? Vouche dar a partilla. Sabe lo baixo que teño cerca da praza? Sí. É o que che toca. Doucho baixo e cartos para que montes un negocio.
E xa podes o rebo, porque vas vivir del. E logo os chales de Punta Sas? Nada, esta é a última oportunidade. Está ben, está ben. Vou montar algo original, unha tenda de esquí, que non hai ningunha en Porto Sas. Que boa idea. E viches alguén esquiar en Porto Sás? Sí, unha vez estar sido, era esquí acuático, pero... Dale, non era boa idea. É un salón de té, así poñendo pastas, infusións, copiñas de anillo. Un salón de té. Sí, así con cadros de Picasso na parede, non sei. Ainda non o teño ben pensado, pero xa verás, non te vas a arrepentir, papá. Eso espero. Porque pecho a villa. Ai, dame pena ver como leva, ma. Se a min tamén, Pauliña. Pero non te preocupes, muller, seguro que atopas outra cousa, veña. Home, xa. Pero a mí gustaba traballar en protección civil. E dixo eu, poderíalle pedir traballo ao teu pai, Petróleo. Sabes de sobra que nos levamos fatal. Non aguantábamos xuntos nin 2 horas. Era unha bromiña, era unha... Xente, que andades? Acordades vos do meu irmão Luciano? Luciano. Si, Chano, fillo de miña tía Rosa. Chano, ti és Chano, Chaniño. O mesmo. Que barbo eras de pequeno. Quero dicir eu que non aquelabas, que parecías unha sentola fora do tempo que non... Un deseo que temos por aquí. Es aquel que caiu no mar andando na bici, non? Sí, nunca se me deu moi ben. Ti debes de ser Petróleo. Eu son Petróleo, que tal, Chano? Encantado, encantado, meu. Ti, Pablo. Sí. Acordaste de mi logo? Claro, sobre todo das malleiras que me dabas cando era pequeno e viña de vacacións. Chegabas como un boxeador. Perseguíasme. E que vas quedar moito tempo por aquí, lo? Ovelliña, se vas quedar moito tempo por aquí. Ainda non sei nada, non sei. Estudia xornalismo, ven pasar aquí uns días. Díxeme súa nai. Xornalismo. Pois que interesante, non sei que faz aquí en Porto Sás. Matriculei-me na Universidade de Distancia e decidín estudiar aquí, que hai máis distancia. Este vai a peor. Ademais, na Coruña non podo estudiar ben, teño moitas distraccións. E pensas que te vas concentrar mellor aquí? Non. O que si podes atopar é unha boa reportaxe. Ti pregúntalle a Petróleo que xa verás. Pauliña, que leria, Oiches, Majo, quédame un cacho aquí no bar que teño que ir falar co xuiz. Que o xuiz? Xa volviu, xuiz Lajo? Onte? Voy preguntar se sabe algo novo no de Xusín. Veña, vai, Lajo. Vémonos. A dedica, Lajo. Pero agora que recordo a ti de pequeno non che gustaba Porto Sás. Pero que sabía eu tan noviño. Eso me acaba de decir que esa gente se... Pero agora sí me gusta. Hola, Pitusa. Bos días, señor xuiz. Que tal? Pois nada, que me veño a incorporar ao meu posto. Deixo as vacacións para outro momento. Menos mal, porque temos unha morea de traballo. Xa vexo que cambiou a decoración, pero o resto segue igual. Moito traballo, vostede tan amable como sempre. Extrañeira moito, Pitusa. Tome, estes son os expedientes atrasados. Señor Suís, señor Suís, señor Suís. Que tal? Que? Dixeronme que chegaras onta noite. Sí, dormí no hostal. Que, como che vai? Ben, moi ben, todo ben. Xa sabía eu que habías de volver pronto, Botábasenos en falta, non si, Pitusa, Eso parece. Sí, o malo é que non vin só porque vos botasen falta. Xa. É que hai algo novo no de Suso Maroto? Nada, moi pouco. Pero vamos ao meu despacho, mellor. Ben. Pois nada. Resulta que o caso de Suso leva á Audiencia Nacional. Audiencia Nacional? É lo que ten que ver a Audiencia Nacional nesto, Andrés? Maroto ten unha acusación da Interpol por tráfico de armas. Tráfico de armas? Desde logo a cousa parece complicada. Suso non fixo nada. El xa contou que o recollera un barco que ia cara a Chechenia e que non o puideron desembarcar. E acabouse. Non se detén a ninguén porque sí, sen probas, cunha acusación tan grave. Xa, Pitusiña, pero isto terase que aclarar xa, non? O miso espero, porque María e a nena están moi preocupadas. María leva, con Suso no cárcere. Suso é amigo meu. E Suso non é capaz de lle facer mal a ninguén.
Eu só digo que en 2 anos poden pasar moitas cousas. Seguro que sai libre moi pronto, home. Oxalá. Que? E ti? Canto tempo vas botar nos tales, señor? Home, quero me mudar canto antes. Ti non sabrás por aí dunha casa, non? Home, agora non caio. Claro, eu diríache de vires a vivir a miña casa, pero que agora estou vivindo con Berta. Como? Ti e Berta xuntos? Non lle vexo eu a gracia, Andrés. E que tal, ben? Ben. Ben, moi ben, moi ben. Moi ben, cada día mellor. Alegro-me. Que non ia dicir, Eu vivindo con unha mulleraza, ben. Pois sí que non ia dicir. Señor xuiz, unha tía miña aluga unha casa. Se quere, pode falar con ela. Aurora. Sí, se fai a favor. Agora mesmo a chamo. Señor xuiz, alégrome, sinceramente, de que se reincorpore. Eu tamén o extrañei. Así que con Berta. Teño un local e cartas abondas para montar un negocio. Meu pai por fin se deu conta de que tiña que confiar en min. Aló, que negocio vas montar ti? Eso é o que teño que decidir agora, ves? Unha fábrica de peixes. Así non nos hai que ir buscar ao mar. Ou de percebes que dá máis cartos, Tamén. Unha mercería estaba ben, vender botóns e todo eso. Ademais, eu teño boa man coas mulleres, dánseme ben. Boa man tamén ten aquí Melgacho, así quedou solteiro. Ti que dices, Evaristo? Eu son un home de negocios, non como a vos. Diste, non? E que che parece un salón de té? Fai un local de categoría, por tus as. O té para os que andan mal do estómago. Así, cando os mariñeiros viñasen do mar, podían tomar un té tranquilamente. Tranquilamente té. Claro, é o que mellor lle senta cando veñen do mar o té. Con as pastas, non? E dis logo, chegou a carnada? Eu que sei, preguntade a papá. Estivantes aquí Ramón e dixo que non chegara, Sen comida non hai peixe. E logo acabaste aquí... A que levastes? Todo. Así non se pode ir ao mar. Hala. Oíste? Estou pensando eu que podías montar un negocio de carnada. É máis que os suministros e efectos navais. E ti crees que eso sería un bon negocio? Logo non. Que necesidade temos de ter que ir comprar lá a Cormelle? Home, un negocio de suministros navais. Vender redes, nasas destas, iates de recreo, forabordas, non? E tabuas de surf. E de paso, xa, recordos de Porto Sás para os turistas. Aquí non ven peixe de fora. Porque non hai iniciativa privada como a miña en Melgacho. A idea é boa. A idea é boa, pero é miña, Quitaches mal da boca, prácticamente, Evaristo. Vou correndo, que lle teño que dicir ao papá. Aló? Aló vai que a miña idea, Furtivo! A culpa xa é miña por falar, E que aginar? Sí, que pase. Hola, Andrés. Hola, María. Acábame de chamar. Xa dictaron a fianza de Suso. De canto? De 250 millóns. María, creo que Suso está metido nun bo problema, Onde vou sacar eu 250 millóns? Pero por que tan alta a fianza? A ver, Suso non che dixo nada do que pasou nestes 2 anos. Non, nada polo que eu tivesen que meter no cárcere. Mira, que che parece se vou hoxe mesmo a falar con el? Faríasme ese favor? Sí, non te preocupes. A ver que día. Petróleo intenta por todos os medios. Pobre esfórzase, pero... Está claro que a vida en parella non é para verte. Hai xente que non vale para iso e acabouse. Eu intento por todos os medios que poña algo da súa parte, pero nada, non lle hai que facer. É que vivir en parella é moi difícil, meu. Hai xente que non ten aquel que non se amolda. Que non respeta a outra persoa, que é egoísta. Ti non acordas cando botabas todo o ano na escola esperando que chegasen as vacacións? Pero non daban chegado, non? E as vacacións chegaban e non era para tanto, non é? Pois unha cousa parecida ao que me pasa a mí con Berta, mesmo. Non sei como dicirlo, Paula. Hai un desastriño. Hoxe pola mañá estragoume unha bata. Non ten sentido ningún. Ainda por riba non ten sentido ningún,
tirou cas miñas zapatilliñas da sorte. As que compraste cando foste ao Mar do Norte? Queres creer? Teño ou non teño razón? Toda. Homes, Berta, son todos iguais. Mulleres, petróleo. Son todas iguais. Hola, Suso. Como estás? Ben. E ti? Mal. Mandouche vir María. Sí. E como están a miña muller e a miña filla? Ben. Iria querer que volvas pronto. Eso pareceme que vai ser un pouco difícil. Que se che perdiu por aquí? Veño falar contigo. Axudarte. Non necesito a túa axuda. Teño uns amigos que me van conseguir un bo abogado. Que amigos? Uns que me van sacar daqui. E teñe que ver coa túa acusación, con Yurupov. Xa me interrogaron unha vez. Non te estou interrogando, Suso. Quero te axudar. E por que pensas que me podes axudar? Tesme que dicir a verdade. Por Iria. E por María. Como che teño que dicir que non necesito a túa axuda? Pois eu creo que si necesitas. Francamente, non sei como pensas pagar esa fianza tan alta. 250 millóns. Non me preocupan os cartos. Xa teño que me saque desto. Os mesmos que te meteron aquí. Pois sí. Eles son os primeiros interesados en sacarme. Por que non confías en min, Suso? Estásme a preguntar eso en serio. Ti estabas a punto de quitarme a muller e a filla. Non esperarás que confíen que agora me vas a axudar. Non era iso que dicías cando volviches a Portozás. Quero recordar que me pediches axuda. Esperaba que marchases e deixases en paz a María. Ben, xa que falamos de María, creo que non fun eu que na deixou soa durante 2 anos. Non a deixei soa, non podía volver. Nin sequera deche sinais de vida. Deixa-o xa. Ti non sabes nada. O que sí sei é que esa xente que di que te vai axudar é moi perigosa. Non é cousa túa. Sí que o é. Impórtache por min ou por María? Porque se a mí me encerran aquí unha morea de anos, ti vas ter o camiño libre. Estás te equivocando, Suso. Ti non me ves como teu amigo, Andrés. Vesme como teu problema. Non te metas máis na miña vida. Esquécete de min, da miña filla e da miña muller. Ves, este é un casón. Caese con palangre, aparello de brinca, non é? Este é unha raia. Caese con miños, que é un aparello que ten 3 redes, non? E este tamén é... Moi interesante. Sei que non che gustan as cousas do mar, lá. Sí, o marisco e algún peixe. Peixe, estás feito ti un peixe de caraxe. Falo do mar, home, do que é o mar. Non sei, só é unha morea de auga fría e salgada. Con unha chea de animais viscosos, ademais. Mira que ven aí. Pobre, vamos xuntar dela. Vamos. Alá, non queres ir lá? Sí, pero mellor falo eu só. Si só? Alajo. Home, non sei, para integrarme algo mellor na vida da vila, non? Esperasme no bar? Espero. Veña. Ata ahora. Que hai? Que faz? Nada, vim dar un paseño pola beira do mar. Que casualidade, eu ia facer o mesmo. O mar é tan marítimo, moi relaxante. A que sí? A min gustame todo o mar. Os cazóns, as raias, estes... Isto é unha raia, este é un casón. Ya o sabía, Sí. E desde cando che gustan tantas cousas do marlo? A min, desde sempre. Eu pódese dicir que nacín nun barco. Queres subir nun? Non mareome e vomito. Pero non te gustaban tanto. Sí, pero mareome igual. Desde logo, que bonito é o mar, A min faime vomitar, pero é máis bonito...
O malo que non o cuidamos o suficiente. Xa. Sobre todo polo da sobreexplotación dos recursos mariños. Se o da sobreexplotación é un problemón, E tanto. Así que unha tenda de efectos navais. Sí, Ladislao en sí. Pensei en Ladistore, pero ao final creo Parece mentira que tiveses esa idea. Ocurriuse xa ti só? Ai, non. E a quen se lle vai ocurrir? Non pareces o Ladislao de sempre. Son o de sempre, papá, pero ás veces teño algún baixón. Este nivel de brillantes non se pode manter permanentemente, daría moi infarto. Recordo que che dixen, esta é a túa última oportunidade, nin un peso máis. Si, ama que sí, está todo calculado, os riscos, os beneficios, a campaña de mercadotecnia. Nin mercadotecnia ni jaitas. Aquí o que conta o traballo dun. Pero quen entende aquí de negocios modernos? É eu, isto unha má de pintura e xa está. Ata que vexe os beneficios, non o creo. Mira, papá, mira o que encarguei, ves? Mira. Vame facer 1000. E ti crees que isto vai ter saída? Isto non vai llorar rasou, vamos a quitar das mans. Non sei. Cheírame a outra das túas. E dalle tranquilo, home, confía en mí. Queda nas túas mans. E máis che vale que non meta a pata outra vez, Sí, vai tranquilo. Sí. É que ven agora esa cara de cartón. Non, é que... Amiguinho, Berta e máis eu onte a noite volvemos discutir. Outra vez. Estaba cansadinha. Eu preparei unha cea especial, riles a Filipina, aquela receitase que me ensinara o cabo verdián aquel no cargueiro grego. Sí, É que non lle gustou, non lle gustou, e volvemos discutir. Pero dígoche unha cousa, isto non se volve a repetir nunca máis. Perdón? Porque tiven eu unha idea para mellorar as cousas entre Berta e máis eu. Ti atendo o detalle, quieto aí. ¿Ah? Que che parece? Un chaleco de casa. Efectivamente, un chaleco de casa. É para Berta. Vou na levar de casa. Que? E ti crees que che vai querer ir? Bueno, o que necesitamos Berta máis eu é pasar unha fin de semana fora da casa, esquecer tanta discusión, tanto nervio, tanta merda. Petróleo. Que? Eu creo que se levas a Berta de casa, vai ser por máis nerviosa e vai discutir máis contigo. Que non, home, Corrioliño, o que necesitamos Berta máis eu, como te diría eu, é recuperar a emoción do principio. Pero que emoción, Petroliño. Si, home, si, a emoción do principio, o aquel que lles gusta a elas, a emoción do principio. Non sei, eu perdime. Mira, ate, eu chego a casa, preparo unha cea especial. Sí. E dígolle, Bertiña, que? Imos pasar a fin de semana de casa, E vai encantar. Vale. Vai como queiras, pero... Pero que? Leva cuidado co que faz desear, Leva cuidado co que faz desear, que non se pase de especial desta vez, tampouco petróleo. Pero que queres que lle faja co riolo? Que queres que lle faja? Balocas submarinas? O riolo. E que? Foron moitos policías a túa casa a buscar teu pai? Non é unha cousa para ardillicito. Perdoa, pero é que en Portosás nunca pasan cousas así. Eu que quero que meu pai volva pronto para casa. Non te preocupes, ó. Seguro que estás de volta dentro de 2 días. Si, iso é o que di mamá. As películas sempre meten o inocente no caldeiro. Pero despois aclarase todo e soltan. Seguro que Andrés o amaña todo e fai que meu pai volva a gaxiña para casa. Sí, o xuiz vale moito. Non é como os das películas, pero non temos outro. Onte fui falar con meu pai. A ver que lle dixo Suso. Andrés acabame de chamar e dixome que xa me contaría. Non te preocupes, muller. Seguro que todo foi un malentendido. Suso é incapaz de lle facer mal a ninguén. Se xa sei que é inocente, pero iso non quita que eu este pasando mal ali só. Suso é un home forte, muller, non te preocupes. A ver se Andrés lle busca un bo abogado. Se necesitades axuda coa fianza, eu teño algo forrado, xa sabes. Celia, son 250 millóns. 250? Onde pensan eses que vai sacar unha persoa normal eses cartos? Xa o que me pregunto eu, xa non vexo que lle dicir a nena. Muller, non te preocupes. Anímate, xa verás que logo pasa todo. Xa verás. Hola. Ai, hola, Berta, que tal? ¿Qué? ¿Qué sabes de Suso?
Pois nada, que Andrés foi falar con ele. Estou esperando a que veña e que me conte o que pasou. E non sabes nada novo? Sí, que a fianza é de 250 millóns. 200? Pero que burrada. Como lle puxeron a fianza tan alta? Seguro que foi un erro. Sí, seguro. Xa verás como pronto se amaña todo. Ves, o que eu che dicía, María? Ánimo. E ti que? Que tal, Berta? Como che vai con petróleo? Mal. Mal? Onta noite volvemos discutir. E desta vez por que foi? Porque prepararon unha cena intragable. Riles a Filipinas. Non me gustan e discutimos. Pois non se pode estar discutindo toda a vida. Ai, xa, pero é que xa non sei que facer, O que tendes que facer? Pasar uns días por aí e aclarar as ideas. Pasar uns días por aí? Onde? Sorpréndeo. Por que non o invitas esta fin de semana a un balneario? Unha maneira de sorprendelo, Hai un cerca daqui, a administradora é amiga miña. Se queres, chámolle por teléfono. Non sei, Petróleo nun balneario. Logo, muller, un balneario é o mellor sitio para que vos relaxedes e aclaredes as ideas. Masaxes, hidroterapia... Que biches que alguén discuta nun balneario, Berta? Pois mira, sí. Chama a amiga esa túa. Esta noite falo con ela, a ver se o convenzo de que vayamos. Vai. Reservoche un cuarto, non te preocupes. E déixame coller algo normal para cear. Non lle vai a dar a este por preparar algún guiso africano ou non Mira, sei. pois leva estas fabas, Tan boas? Son de promoción. Ademais, están boísimas. Fagoche caso, Trae unha caixa de chumbadas. Onde as deixo? Eu que sei, pones por aí, que xa as coloco eu despois. Deixa salir mellor xuntas outras, ame. Hasta logo. Aló. Ladislao, ti sabes o que é iso? Sí, chupadas. Ajá. Chumbadas. E sabes para que valen? Home, non. Se che parece non o vou saber. A ver, para que valen logo? Pois valen para... para o das chumbadas, vale? Sí, non? Pero como non tes nin idea, ame. A ti faiche falta alguén que che atenda aquí a xente. Ai, sí. Non me digas máis, ti. Eu sin ir máis lonxe, que? Que vou traer clientes abondos. Mais eu fun un de idea, Ai, sí, o da idea, o da idea. Eso podía se lle correr a calquera, Evaristo. Eu fun o que a desenvolvín ata chegar a isto. Cos cartos de papá. Ai. Encontrar financiamento tamén é parte do traballo dun empresario, ou non? Traio o pixiglas do 8. Onde deixo a caixa? Eu para que quero eso? Como para que es esa? Es ben animal. Deixo aquí, ó, que xa o rompeu despois. Que? Ese que non queres deixar sin liña, non? O marcho de Robalisa se non é que nos vai a pescar. A mí que me contas, eu que sei. Pero si non vas dar feito. Evaristo, non me rompa la cabeza, non, son un home de negocios, xa me apañaré eu, xa. Apañado estás. Situacións máis difíciles teño sacado adiante, así que vai dar unha volta por aí. Te que dis, que xa marcho, E dígoche máis, Hei de aprender eu as cousas todas estas do pixiglas a máis das chupadas. Eu só. Pois ben, se me virás buscar, non? Sí que che gusta, Paula? Sí, home, sí, pero... No Porto non fixe máis que equivocarme. Quedei como un palo. Como non me dite conta antes? Ti coñécela ben, non? Sí, por qué? Ti podías me dicir cales son as cousas que lle gustan, así podo falar con elas en meter a pata. Pero eso é facer trampa, non é? É que, mangui, no amor e na guerra todo está permitido. A ver, que cousas lle gustan? Mira, pois ela andabache na historia esa do medio ambiente. O ecoloxismo, xa me di de conta no Porto, ves? Hola, boas, un café. Sí, boa. Tamén lle gusta ir ao monte. A ti non che gusta ir ao monte? A min non. Está cheo de arañas, escarabellos e de outras cousas que se arrastran, non me vai. Pois ela doéseche polos animais, Pois eu son alérxico aos gatos. E aos cans. Non, home. E os canarios non me chistan. Eu refírome aos animais salvaxes, eses que andan seivos polo monte adiante. Pero como lobos e raposos, eses. Eses. Tamén lle gusta ir ao cine, mirar o mar. E que carallo putas aí, che? Estás aí... Teño que anotalo todo, mangui, e cando teña diante voume poñer nervioso e vou no esquecer todo. María Santísima. A ver, que máis cousas lle gustan?
Hola, xa estás aquí? Sí. Como non puxache as zapatillas? É que estou máis cómodo así, Bertín. Xa, pero se non saca as botas, vai deixar todo perdido. Ok. Poñas agora. Preparei unha cea. Unha cea romántica. Elo, unha receitaza que me ensinou un coreano mentre estábamos na guerra do Golfo, ali nun cargueiro. Que ben. Berta, eu que... Fálate primeiro. Vaya, que pensei eu que podíamos ir pasar unha fin de semana fora da casa, por aí. Que casualidade, ia che dicir o mesmo. Podíamos ir ir a un un refucho balneario. de casa. Queresme levar de caza contigo? Muller, casar o que casar vou só, pero podías vir ata ali e... Non sei, esperábasme, que che parece? Home, eu pensaba ir a un balneario. E a ti non che viña nada mal para relaxarte un pouco, digo eu. Eu estou moi relaxado, Bertiño. O mellor es tía que estás un pouco tensa, que eu non che son de balnearios, che. Anda que a túa idea, xa estou vendo. Ti cazando e eu mentres, prendendo o lume na cova. Non sei, que un balneario... Tomando as algas fervidas, pois que queres que che diga? Eres animal, É que, muller, eu non che son de... Sí, son eu. Que che parece que ten gripe? Non, non te preocupes. Xa sei que podo ir mañá, muller. Pero mellor vou agora, vale? Hasta logo. Teño que marchar. Onde vas, Bertiña? Teño unha urxencia. É unha gripe. É o meu traballo. Pero podes ir mañá. Mellor vou agora. Bertiña, deixei a Manjui no bar. Fixen unha sea especial. Pois come a ti só, eu macho. Pero que Hasta che... logo. Bertiña, falan... Bertiña, fai o favor. Ai, que leria de muller. É unha gripe. Que che dixo? Pois que nada, que está ben e que non vos preocupedes e que vos mandan moitos bicos a ti e a nena. Sabes se necesita algo? Non, dixo que non necesitaba nada. Bueno, vervos a ti e a Iria, claro. E que queres sair canto antes. Pois moitas gracias por ires falar con el. Queres tomar algo? Non, gracias. Vou ver se Elena dorme. Anda moi nerviosa. Que che pasa? Nada. Algo che pasará. Estás moi raro. María, hai algo que non está moi claro en todo este asunto de Suso. O que? A fianza é demasiado alta. E Suso non quiso a miña axuda. Como que non quiso a túa axuda? Dixo que xa tiña un abogado. Pois non me comentou nada. Non sei. De calquera maneira, o máis importante é que saia dali canto antes. E se non é inocente? Son a súa muller e sei que é inocente. Xa, pero como podes estar tan seguro? Porque Suso non me mentiría. Estivo 2 anos fora. En todo ese tempo puderon pasar moitas cousas. Cousas como traballar para un traficante de armas, por exemplo. Só digo que é unha posibilidade. E non será máis ben polo que pasou entre nós antes de que Suso chegara? Espero que non. Marcho, mal. Se sigo falando, vou dicir algo que che vai molestar. Algo como que? Que non lle crees nin palabra a Suso. Da igual. Ata logo, María. Non te preocupes, Maroto, imos te sacar desta. Moi mal deben dir as cousas cando che dan o caso a ti. Ben, non deben ir, efectivamente. O único que quero é sair deste burato. E sairás, perde cuidado. Están moi preocupados por ti. É o menos que podían facer. Xa che salvaron a vida unha vez, non? Eu non o diría así, pero tanto ten. Por que están tan preocupados? Yurupov sabe que te van facer declarar. Eu non son ningún chivato. E que me dis do xuiz que te veu ver onte? Ese amigo da familia ou o que sexa?
Boteino, díxenlle que non quería a súa axuda. Iso está moi ben, Maroto. Ti confía en nós e non fales con ninguén non sendo comigo. O que quero é sair daqui dunha vez. Xa verás como saes antes do que pensas. Nada de nada. Queresme dicir que non vendiches nada. Vender... Casi lle vendo unha camiseta destas a unha señora, pero era un cachalotazo, non tiña talla, é claro. Xa o sabía eu. Volví o Ladislao de sempre. Eu pensei que ia ser un éxito, papá. E logo por Tosás, Nova York arrasou, Pensei. Pensando morriu un burro. O primeiro día é moi difícil vender moito. Pode ser, pero ti non vendiches nada. Xa, se cadra non fixen a campaña publicitaria adecuada, o que sei. Ladislao. Máis xénero, máis garantía, máis cerca. Pero se gastaches 100.000 pesetas en publicidade, entre a megafonía e os folletos. Pero son a 4 colores, é cuatricomía, papá. E o merchandising acaba dando resultados sempre. A culpa é miña por facerche caso. A xente que tamén ven pedindo cousas rarísimas. O que pasa é que ti non tes nin idea deste negocio. Nin deste, nin de ningún. Xa, pero se cadra era mellor a primeira idea do salón de té. Cálame con o salón de té. Era un negocio bonito. Ti, las mentes, as galletas dinamarquesas esas de manteiga. Mira, acabouse. Como que? Dame un pouco máis de tempo, non? De eso nada. Ou pos esto a andar, ou corto suministro. Pero... Nada de nada. Estamos che ben. Pois eu pensei que ia ser un éxito. Nova York arrasou. Está listo xa, acabaste? Sí, lévala. E non falaste con Paula, non? Que ia falar. Pero, en canto apareza, solto yo todo e listo. Non me volve pasar lo do outro día. É o que tens que facer. Pero, todos os xeitos que teña sorte. A ver. Logo o petróleo, onde foi, irmán? Petróleo, saiu, foi sairear e ten problemas con Berta, non? Es que ante a noite fixe desear unha se vietnamita deses que sei que fallou. E cajou por ele. Cajou por ele. Vai non por ben, meu pobre. Sí, Pero claro, en vez de andarse preocupando por facerse as raras, deberíase preocupar polo que pensa Berta. Pero ela, sí. Eu son un cociñeiro estupendo. Quen a? Eu. Meu pai. Preocúpame o mar. Gustan as arañas, os escarabellos e todos os animais que se arrastran. E os outros tamén. Tú sabes que tes moito sentido do humor. Sí, é parte do meu encanto. Agora que penso, a ti gustaría che vir comigo? Sí. Facer un estudio ornitolóxico sábado pola tarde. Facer un qué? Teríamos que pasar a noite no observatorio de Punta Sas para ver os paxaros ao menser. Sí, pasar as noites tamén. E os paxaros tamén, claro. E para observar unhas migracións. A min gustan as migracións. Sí? Fuiches algunha vez? Un cento delas. Eu sempre que teño un momento aproveito para ver paxaros que emigran. É bonito, non é? Vale, pois quedamos sábado. Majo e ti ves, non? El non pode. Ten que axudarlle a un mariñeiro. Como lle chaman? Sí, Pepe da Maruca. Ese. Ides a arrumbar a coberta do barco. Sí. Cando sábado pola noite. Xa sabes como é Pepe da Maruca, non? Sí, xa sabemos todos como é Pepe da Maruca. Xa non. Vale, pois imos ti máis eu sós. Se non hai máis remedio. E que eu que sei, mejacho, que queres que che diga? Ti vesme a min nun balneario tomando as serjas fervidas e ajos para acidez e toda canta merda aí no mundo. Home, depende. Depende, disco. É que Berta quéreme levar a min, a un balneario. Eu dixelle unha cousa normal, mejacho, que viñese comigo de casa a pasar a fin de semana. Hoxe entrou Xardo. E dalle que a Xardo. Estou che dicindo que as cousas van mal entre nós, que eu pensei que isto sería de outra maneira, che. Tamén entrou Xurel. Tamén. É que eu intento todos os días. Poño todo da miña parte, pero resulta que é moi difícil, porque esa muller é unha cabezona, é o que é. É unha cabezona. Que? Falando de min, seguro, non? Non, estaba lle dicindo a Melgacho que a Xarda é moi cabezona. Por min dillo que queiras. Onte pola noite non estabas na casa. Home, que queres que che diga? Cansei de esperar e marchei para a miña, ver. Pois mira, fixeches ben. É lá. Así que andas dicindo por aí que esta fin de semana imos ir xuntos de caza, non? Eu? Sí. Eu non dixen tal, Pois mellor, porque xa sabes que non penso ir. Sí, e o balneario tampouco, Na escola do fondo do mar. Que escola, Melgacho? Na que aprenden a nadar os peixiños pequenos, é unha historia que sempre conta Melgacho.
A xarda vai por un lado e o xurelo vai polo outro. Pois se cada ten razón, Melgacho. Pero, Bertiña, como vai haber unha escola no fondo do mar? Pero ti és Pensa! parvo ou que? Non falo diso. Digo que ao mellor non é mala idea facer como as xardas e como os xurelos. Ir cada un polo seu lado. Pois sí, o mellor ten razón. Sí, sabes algo máis do caso que che comentei? Como? Estás seguro? Non, vale. Vale, deixote que teño moito que facer, Veña, graciñas. Toma. Señor xuiz, traio estes papéis para que los firme. Pásalle algo, señor xuiz? Non, nada, Pitos. Non, que me acaban de dar unha noticia relacionada co caso Maroto que non esperaban. Que pasou? Pois que o abogado de Maroto é Miguel Aguiar. Coñéceo vostede? Sí. Normalmente traballa para acusados da mafia rusa. É un dos mellores abogados de Europa. E de onde vai sacar os cartos para lle pagar? Non o sei. Un abogado da mafia rusa. Isto de Suso está cada vez peor. Un rulete deso non temos. Se queres unha camiseta desta, sí. Non queres? Aló, Miguelón. Aló. Que? Picapreitos? Como vai o negocio? Me parei toda a mañán, non fixo máis que entrar xente, sair xente... E estas camisetas, véndese soas. E logo, por que che quedan tantas? Estas son encargos, nas podo vender tan pedidas xa. Ajá. Pois non se ve moito movimento por aquí, Pois me mal que parou un pouco porque non daba feito. Acabábase as asistencias todas xa. Ah, sí. Ese me dixo Pepe de Maruca que ven comprar tansa do 3. E dixéchelle que non tiñas. Ah, acabeina. Acabástela. E logo ese dai? Esta? Sí. Ah, é que... Non, a Pepe de Maruca non lle quero vender, que non... Caime mal, sabes? Ah, caiche mal, claro. E ver isto. Que? Isto é un desastre, Non vendín nada en toda a mañán e ainda por riba o meu pai querme fechar o negocio. Pero a xente vai comprar a Cormelli. Non vendes porque non che sae da gana. Se vir veñen, Vir veñen, pero non... Pide unhas cousas rarísimas, entendes? Pero ti non sabías do negocio? Eu pensei que sabía. Ah? Eu pensei que é malo crinqui. Mira, es que non merezo a sorte que teño, Porque mira que son boa persoa, O que é un bo peixe, ti? Bos días. Bos días. Que un salabardo? Pois que che digo? Non hai, deso non temos, non hai. Como que non hai xuta salía? Como quer, co pao grande ou pequeno? Dá un pequeno. Pequeno. O máis pequeno que hai, Está ben. Que? Andamos os camaróns logo? Sí, abre se colle algún. Ajá. Pois dis que están entrando por aí polo areal, Xa mo dixeron. Canto é? Ladislao, falle aí un prezo especial a este de Cormelli. Canto marca? 1.300. 1.300. Amigo. 1.000, 1.100, sí. 200 e 300. Perfecto. Bos días, Bos días. Gracias. Hala, pola sombra. A primeira, véndeme. Como fixeches? Bertiña, é que tesme que entender. Eu non son moi de balnearios, dormindo 20 horas seguidas e comendo as selgas fervidas. Tampouco son eu de ir de caza. Aí, soprando un reclamo para imitar o canto do Paspallás. Descúlpame, non sei, que pensei que nos viría ben pasar unha fin de semana fora. Tamén o pensaba eu. Mira que é difícil convivir contigo, neniño? Comigo? Sí. Comigo? Sí. Contigo? Sí que é difícil convivir contigo, muller. Xa íamos discutir outra vez. Poida que Mergacho teña razón. Sí, o mellor ten razón, Mergacho. Chinches por un lado e as manecas cabezonas por outro, non? Sí, ti a cazar. Sí, e tío balneario, o mellor viñanos ben pasar unha fin de semana cada un o seu, non? Malo que tiña feitas as reservas. Eu tamén as tiña, Bertiña, a ver como facemos. Espera un momentiño.
Paula, ven, ven. Vouche propoñer unha cousa. Pois eu viña a ver o desastre. Xa che dixen que non che daba máis tempo. Non me podo parar moito tempo contigo, papá, que mira como estamos, non damos abasto. Quita la carnada. Ladislao, cábralle aquí a Milucho. Son Milucho. Gracias. Alá. Non entendo nada. Pola mañán non había ninguén. Xa, pero hai que confiar un pouco na iniciativa empresarial, non? Eu que sei, os negocios teñen que empezar a rodar, papá, ti xa sabes, non? Boas. Que hai? Tendes liñas? Temos, para que és? Para Robaliza. A Robaliza? A zona chatrario, Como se che deu por chamar a ese? Pois foi unha idea que tive desde o primeiro momento. Son as cousas que fan gerando un empresario, non? Que te dei? Toma, con esta malo será. Queres algunha cousa máis? Non. Non, seguro? Non queres unha camisetiña destas? Quedan poucas, Dame unha. Ladislao, cábralle unha camiseta. 2.000, entón. Aí che vai, nen. Aló. Dame un fin. Alá, ata logo. Por unha vez parece que fixeches un bon negocio. Papá, hai que confiar un pouquiño na iniciativa. Que che vou dicir a ti que non saibas, non? Claro. Planificación, saberse rodear dun bo equipo... O equipo estou só. É que máis ten? Xa sabes, unha engranaxe perfecta na que cada quen sabe o seu cometido e sabe tomar as súas propias decisións. Que che vou dicir? Ladislao, mira a ver o que queres, xa. Que queres eso? Fala aí con Evariste, Que? Esto? É unha camiseta, non queres? Veña. Veña. Eu creo que as cousas xa me empezan a sair ben. Vou ir con ela a ver uns paxariños que pasan por aquí na migración, o que dixo ela. Pero non quedamos en que eras alérxicos canarios e os gatos. Sí, home, sí, eses animais sí, porque non se poden comer, pero o caso é estar unha noite inteira con ela, entendes? Ajá. E ti crees que ali... Home, a lúa chea, o amencer, co frío chegas a min, ponse romántica, e claro. Non che sei. Claro, o malo é o dos paxaros, que non sei como vamos facer. Queríache falar sobre a observación do sábado. Eu estaba lle dicindo a Mangui que xa me tardei los ver. Vai ser unha noite emocionante. Non creo. É que Berta invitoume a pasar con ela a fin de semana nun balneario. É que xa tiña feitas as reservas, é unha pena perderlas. Pois nada, deixámolo para outro día, non? É que ten que ser xusto este sábado. É importante non parar o seguimento. Xa, claro, pobres animaliños. Podes ir con Manjui. É igual que se foses comigo. Sí, igual, sí. Che. Con Manjui non contedes, Ela? Porque Manjui ainda non sabe que vai vir de casa comigo. É de casa. Todo o fin de semana. Ves, non? Home, non, Ou ti preguntei ao raposo se quer galiñas. É que podemos facela. Pois non o sei. A ver... A ti importa ir só? Home... Veña, por favor. Por favor. É que me dá non sei que non poder ir. Pero non vou deixar ir a Berta soa. Xa, claro. Veña, chale. Ela non a podes deixar ir soa, claro. Vas? Vale. Estiven todo o día pensando se vir ou non. María, sei que non che vai gustar, pero teño que dicir algo. Non, Andrés. Non quero seguir falando desto. Eu sei o que pensas e ti sabes o que penso eu. Xa, pero creo que hai algo que debías saber. O que? Non me parece momento. Papá! Hola. Xa tiña ganas de vervos. Vaya, Suís. Sempre polo medio. Xa marchabas, non? Sí, xa marchaba. Alégrome de que volvas, Sus. Andrés, quero presentarche o meu abogado. Miguel Aguiar. Andrés Domínguez, Suís de Portosás. Oín falar moito de vostede, señoría. Si, eu tamén oí falar de vostede, señor Aguiar.